Bueno, pues boa tarde. En primeiro lugar, quero agradecer tamén a Manuel Mariño, a esta Patricia, porque gracias ao seu esforzo que tan pronto termina esta jornada se empezan a traballar outra vez nas siguientes, e todos os conferenciantes, porque gracias ás boas conferencias que deron, este pabellón está casi cheo. E outro día, cando fixamos a inauguración, dixen que non hai mellor cousa que aprender disfrutando. Te quero facer unha pregunta. Disfrutaste destas jornadas? Sí! Bueno, pues con eso é suficiente para que desde o Concello sigamos apostando por as jornadas de historia en Porto do Son. Pois nada, dar as gracias a todos por estar aquí, porque non hai mellor cousa para o Concello cando está gestionando, intentando, facendo as cousas ben, que ver que a xente presta tanta atención e que máis queredes que vos diga. Que moitas gracias. Se é unha suxerencia, tamén se me van a escutar.